El Concello acogió hoy una reunión entre el alcalde Francisco Rodríguez, la concejala de Comercio Ana Garza y los presidentes de la Confederación Empresarial Francisco Rodríguez, la Federación de Comercio Aurelio Gómez Villar y el Centro Comercial Abierto Emilio González. El regidor ourensano recibió un documento que recoge las propuestas respecto a las medidas a tener en cuenta para el comercio local por el impacto que supondrá la implantación de dos nuevas superficies comerciales. Desde o Concello, pues, vamos a facer todos os esforzos posibles hasta onde podamos chegar para efectivamente apoyar o comercio local en este momento, tamén que dificultades para todos, para o comercio local tamén. E nada, que como dixo Ana, recollemos ese documento que vamos a analizar, que vamos a estudiar e nos primeiros días de septiembre vamos a pronunciar sobre él. Todos coincidieron en la importancia de potenciar un sector clave en la economía ourensana. Hai no documento, pois, algunhas cousas evidentemente que o Concello ten que estudar. En todo caso, que a proposta de constituir unha mesa de comercio nos parece axeitada e, bueno, e en base a eso en setembro retomaremos unha reunión mirando realmente que é o que vai aportar cada administración e que implicacións tería para cada administración e para os comerciantes en xeral, non? Al término de este encuentro, el regidor ourensano se refirió de nuevo a la necesidad de implantar en Ourense el grado de ciencias medioambientales, algo que considera una cuestión de justicia. Básicamente, vamos a concurrir a esta reunión con todas as expectativas, con toda a ilusión e con todo o convencemento de que a decisión que se tome cando chegue o momento vai ser unha decisión xusta para Ourense. Eu creo que se dan todas as circunstancias para que efectivamente a decisión que tome no seu momento tanto a Xunta de Facultades como a propia universidade como o goberno galego pois sexa positiva para a implantación do grado de Ciencias Medioambientais en Ourense. Creo que non é, eu viño dicindo estes días, porque sexa unha cuestión localista, nin unha ocurrencia de última hora, senón que simplemente entendemos que cuando, igual que cuando falamos de arquitectura, todo o mundo pensa en Coruña, ou cando falamos de medicina, todo o mundo pensa en Santiago, ou cando falamos de enxeñerías, todo o mundo pensa en Vigo. Eu creo que a partir de ahora, cando se fale de medio ambiente, hai que pensar en Ourense.